Pódelo sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Moi boas, son Pati Castro. Estou encantada de estar outro día máis contigo. Outro día máis e outro Galiza Metálica máis, no que che vou a traer todas as novedades que se atopan na nosa comunidade máis metaleira. Mais, como sempre, o primeiro é darche as grazas a ti que estás ao outro lado e faz posible que haya, como cada luns, como cada segunda feira, outro Galiza Metálica máis. E moito obrigada ás nosas ouvintes do outro lado do Miño. Grazas por escoitarnos todas as noites a partir das 12, hora portuguesa, na 106.0 da FM en Antena Miño. Grazas ao templo da perversión sónica, na que o meu compañeiro Filipe Marta de SOS Heavy Metal Radio Show ofréceche, como non, outro Galiza Metálica máis. E se non podes escoitarnos nas noites da segunda a terza feira en pleno e radioso directo, que saibas que podes facelo nas plataformas de iVoox, Spotify, Google Podcast e Podgalego. E hoxe quero empezar con algo ben interesante, chámase Howien, unha banda europea de crossover metal. E sabedes quen é a vocalista? Bueno, unha das vocalistas é a nosa diva satánica de grupazos como Bloodhunter. Esta galega está rodeada de xente con un currículum do máis interesante nesta canción que se chama My Fighting Heart. Liftoff of Mission 41D, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower. We never change. My bones will carry me to fit me right. My own addiction is coming down. Miss me when I go. Travel to the stars, Mars and beyond. Follow the light, guiding us home. Let us out alive tonight. I'm fighting hard. Travel to the world, deep in our minds. With a leap of faith we stay alive. Passion lit the spark of fighting hard. A thousand mirrors will only show reflections made across the sharpened blade. A twisted ignite, advances of the walls who rolls like style. The future's in my hands, no one controls me. I get my best with every seed I sow. Sometimes it's blood, sometimes it's only. I will not give up. Travel to the stars, Mars and beyond. Follow the light, guiding us home. Let us out alive tonight. I'm fighting hard. Travel to the world, deep in our minds. With a leap of faith we stay alive. Passion lit the spark of fighting hard. Travel to the stars,
E vamos a comenzar ca primeira das entrevistas que desta volta vou a facer a unha banda portuguesa, sí, a unha banda portuguesa de moi cerca do Porto que se chaman Morg e son de Santa María da Feira. Nacidos en 2004, esta banda de thrash vennos a falar como foi a súa formación e que están a facer últimamente. Quédate para escoitalos. Hola, moi boas. Estou aquí con Morg. Estamos con toda a banda. Hola, que tal, chicos? Como andades? Super lads, rock and roll. Fucking roll, man. Bueno, o primeiro de todo,
é que vos quero pedir que vos presentedes ás ouvintes de Galiza Metálica, que digades, a parte do voso nome, que instrumento tocades. Olá, nós somos os Morgue, somos uma banda portuguesa, Santa Maria da Feira. Eu sou o João, sou vocalista. Sou Paulo, guitar lead. Sou Vasco, sou guitar lead. Sou David, sou baixista. Daniel, baterista. En que ano comenzastes como Mor? Maio 2004. 13 de maio. Mais ou menos, 13 de maio. Mais ou menos. Sim. E como foi esa historia? Como comezou? Nós éramos um grupo de amigos, já nos conhecíamos, alguns entre nós, e decidimos juntar, formar um projeto. Tínhamos gostos musicais parecidos e pronto, acabámos por nos juntar e fazer barulho. Sim, exatamente. Objetivo conseguido, verdade? Isso é importante. Mais ou menos. Mais ou menos. Já estaríamos noutros patamares, noutros voos. Momentos altura do campeonato. Momentos bons, momentos maus. Faz tudo parte daquilo que a gente faz, não é? É normal. Uma banda entra, sai e conseguimos sempre conciliar. Entra um, sai outro. Pá, olha. Sim, é complicado. Seguir sempre em frente. Não morrer. Pronto. É complicado sempre a vida das bandas e a vida dos músicos, sin duda. O que vos decides de entrar, de salir, ter unha formación estable a veces é o máis complicado. Sim. Nós da formação inicial, só eu e o Paulo é que estamos aqui, porque já rodou por aqui muita gente. Nós somos os Megadeth portugueses. Já tem Daniel também fez parte da primeira formação, está outra vez aqui na banda, pronto, entrou outra vez para dar um bocadinho de lume, não é? Moi ben. Para dar coração ao heavy metal, caralho, não é? Unha boa base rítmica, non? Polo que supoño, Daniel. Decides que sodes os Megadeth portugueses, en que estilo vos etiquetades? Thrash metal. Básicamente, puro e duro, thrash metal. Não é um thrash metal, como é que eu ia dizer, tradicional. Engloba alguns estilos musicais, uns toques de progressivo, heavy, é um bocado de mistura, mas acho que identificamos mais com o thrash. Ok. E de que tratan os vosos temas? De que van as letras? As letras falam um bocado sobre a situação atual do mundo e aquilo que se passa à nossa volta. Também são letras de revolta da sociedade, a minha perspectiva, porque sou eu que escrevo as letras todas, aquilo que eu vejo através, e pronto, e é um bocado a partir daí. E anda um bocado à volta de guerra, socialização, algumas músicas têm temas específicos. Fuck Russia, por exemplo, caralho. Pronto, é um bocado por aí. Oye, e contádeme un pouco como foi esta traxectoria desde fai xa tanto tempo. Que tema, o sea, que traballos tedes editados, que vídeos, contádelle un pouco ás ouvintes. Bem, o nosso primeiro EP gravámos em 2009 e 5 músicas, fizemos um EP com 5 músicas para a apresentação da banda e tal. Depois nós próprios fizemos e produzimos o videoclipe da Devil Inside. Mais tarde lançámos o álbum Nightmare of Sound. Acabámos por assinar por uma editora, mas também não deu em nada. Depois também tivemos ali uma fase de sai este, entre aquele. Entretanto meteu-se o Covid pelo meio e pronto, e o tempo vai passando e agora estamos a tentar outra vez levantar isto e andar para a frente. Moi ben. E actualmente en que andades metidos? En sacar para adiante concertos? En gravar? Que estades realizando? Sim. Agora o nosso objetivo nós estamos em fase de composição para gravar um CD novo. Já temos alguns concertos agendados, mas o nosso principal objetivo é lançar um álbum no próximo ano, no máximo. E podese saber algo de adianto de que vai a ser ese álbum novo? Qualquer coisa especial. Isso vai haver uma diferença na sonoridade, sem dúvida, porque entrando outros elementos para a banda é inevitável o teu som não sofrer alterações, mas vai ser do aço. É isso que eu posso adiantar. Still. Bueno, o sea que supoño que o cambio de formación, por así decirlo, inflúe tamén no sonido
e vais a convertir en algo máis duro ou é simplemente diferente o sonido? Diferente. Ok. Bueno, Não para poder base, sim, mantendo a identidade da banda, mas uma sonoridade um pouco diferente. Now you see what I've become. I am nothing, I am more. I am life, I am death. A vicious cycle that never ends. So great is the sacrifice, but nobody seems to realize. Still growing strong, I must carry
see what I've become. I am nothing, I am more. I am life, I am death. A vicious cycle that never ends. So great is the sacrifice, but nobody seems to realize. Still growing strong, I must carry on. Que é o que se pode encontrar a xente cando vos vai a escoitar nun concerto? Que ofrecedes en directo? O que as pessoas podem contar é com energia na tua cara, muito feeling acima de tudo. Ese é o que queredes transmitir, enerxía. Sí. Ok. Bueno, pois xa para rematar, gustaríame que me recomendárades un tema voso e que me digades o porqué, porque supoño que todos os temas musicais son como fillos e é a veces complicado escoller. Sí. Así que me gustaría que me recomendárades un que vos represente. Sim, eu vou-te recomendar provavelmente o resto da malta da banda não vai concordar comigo, mas eu teria que dizer que a identidade, pelo menos o que eu acho que se identifica mais com a própria banda, que é do álbum, é Nightmare of Sound, que é a música que dá nome ao álbum. Se tivesse de escolher uma, seria essa, provavelmente. E por que crees que os demais non van a gustar? A ver, e os demais que opinades? Porque vai um bocado de gostos pessoais e eu acho que essa música eu vou para tocar, pá, que a gente sabe o que é tocar, pá. Essa música engloba, eu acho que pensa que engloba um bocado de tudo. Tem partes melodiosas, tem agressividade. Sim. E há pessoas da banda que, pronto, temos outras músicas mais frágeis, mais speed, e eles se calhar vão mais por aí. A Paula a falar, eu falo para mim, se calhar é das músicas que eu menos gosto do álbum, sou sincero. Mas pronto, é o que é. É o que é, bueno, vamos a quedar con ese. Exatamente, ninguém gosta de tudo, mas pronto. É que é complicado. As coisas eles gostam também. Exatamente. É complicado. Como as outras bandas já, pá. Claro. Tem aqui essas músicas e. Eu gosto daquilo, eu gosto, pá. Para mim, este aqui, pronto, é assim. Pronto, por exemplo, o João falou bem, e fala bem, e está a falar bem. É o nome que identifica a cena, o nome do álbum, é verdade. Para mim, não é a música que eu mais gosto, sou sincero. Claro, bueno, a opinións persoais, claro. E oi, unha última pregunta. Sei que estades interesados en abrirse hacia Galicia, así que facedelle aí un anuncio e unha petición a xente que tamén vos escoite de salas e de bares daqui de Galicia, que sei que estades interesados en tocar aquí no norte de Portugal, non? Na Galiza. Sim. Aliás, nós queremos ver se começávamos a abrir aí concertos para as vossas terras, não é? Para a Espanha, porque penso que a Espanha está forte agora neste momento no metal, pelo menos, vê-se bandas espanholas, tipo Ángelos à Pátrida e entre outras, não é? Que têm bastante sucesso em Espanha, porque o mercado português já está morto há bastantes anos, não é? Ok, pois... Dentro daquilo que passa dentro do metal também. Pois, ok, que queda aí que vos escoiten as ouvintes, que degusten ese morg, ese trash tan vivo e tan intenso que queredes sacar para adiante. E nada, decirvos que moitas grazas, obrigada por esta entrevista e moitos saúdos para todos vos. Obrigado, obrigado. Veña, apertas, chao. Tchau, Pati, obrigado. Fica bem, beijinhos. This is a nightmare.
E podes escoitar a Barbarian Prophecies máis co chambre o día 8 de abril en Vigo, no Transilvania, ás 9:30 por 8 euros. Non te perdas a Barbarian Prophecies e co chambre.
E temos outra cita co underground, outra cita con Óscar Besteiro, de Barbarian Prophecies, e tamén promotor do Napalm Fest. Desta volta, Óscar vennos a falar de Mano de Piedra, co seu último traballo, Today Ashes, de 2019. Vainos a facer unha revisión deste discazo e tamén vainos a falar en profundidade e dar novedades e primicias das bandas que van a participar no Napalm Fest o 20 de maio na Sala Rebullón, en Tameiga, Mos.
Boas, aquí Óscar Besteiro da cidade amurallada de Lugo con a nova cita co Underground. Nesta ocasión vou falar dunha banda a que lle teño especial agarimo. Eles son Mano de Piedra, dende a cidade de Vigo, unha banda formada fai pouco tempo, ali por finales do 2016, pero non foi hasta 2018 cando sacaron o seu primeiro demo, maqueta, o EP. Xa, bueno, pode dicir que ainda que xeña unha banda de recente formación ou fai pouco tempo, está formada por membros, os componentes levan unha longa bagaxe nesta historia da música underground. A banda está composta por David Durán na batería e voz, que foi coñecido tamén por estar noutras bandas como Ofensivas, En Resposta, Rojo 2 ou Salvaje. Fran Álvarez no baixo e coros, que tamén foi moi coñecido por estar en bandas como Not ou Inverno, Nano na guitarra e coros, que estuvo en bandas tamén super coñecidas da nosa terra como foron Car Comedy ou Zangief, e Mano tamén en guitarra e voces, que estivo nunha das bandas, digamos, de stoner máis coñecidas aquí de Galicia, que foi Supa Escupa. E bueno, voume centrar no seu álbum anterior Today Ashes, inda que sei que por noticias que me chegaron dun dos seus membros que están preparando o seu segundo LP, tamén grabado ou producido por Iago Lorenzo como o Today Ashes. E bueno, centrados neste álbum, pois pode dicir que, bueno, que notase que Mano de Piedra é unha banda formada por músicos de longa trayectoria e que teñen múltiples influencias, xa que nesta banda podes escoitar pasaxes que van dende o stoner, o slush, despois partes de doom, partes máis extremas cercanas ao thrash metal, incluso o death metal, e tamén partes de post ou influencias máis modernas e máis actuais. O tracklist deste álbum conta con 8 cortes, entre eles destacar Asian Gods e Storm of Ashes. Os dous teñen vídeos, Storm of Ashes é un vídeo líric e Asian Gods ten un vídeo tremendo, moi ben feito. Invito vos a todos, se non coñecedes ou non vistes o vídeo toda a vida, que o visualicedes porque é unha pasada. We Are Sickness, que o terceiro tema, tamén temazo tremendo, ten un vídeo líric. The Rapture, cuarto tema. Quinto tema de Damned, tema bastante oscuro, digamos con uns pasaxes que me recordan moito a bandas máis doom a veces, moi elaborado. Oroku, que é un dos temas que máis me molan. Abyss Sleeper, e por último Today Ashes, que é o tema que pecha o disco. Tamén gustaríame dicir que teñen un directo grabado na Sala Rebullón, que é unha pasada. Teñen subido ao seu canal de YouTube, tamén vos invito a todos a velo, porque a calidade de audio e visual é magnífica. E bueno, a banda está se movendo bastante estes últimos anos. Por desgracia, como todos, o Today Ashes saliu pois na época de pandemia, entonces tuvieron un parón aí importante que, digamos, que fixo que a banda pois tuvera como todos, como a maioría das bandas, que tuveran que recompoñerse, dar unha paso atrás e mirar para onde salir e poder continuar ca actividade do seu grupo. Pero bueno, eles seguiron compoñendo material e sacando material de visual como este directo que teñen na Rebullón, que é unha pasada. E bueno, sin dúbida, se tedes a oportunidade de velos en directo, pues eu considero que tamén é unha das mellores bandas que temos aquí na nosa terra. Teñen un directo impresionante, notase as tablas que teñen os seus músicos, porque a nivel de técnica, a nivel de presencia no escenario, pues é unha banda que podía ser unha banda profesional, perfectamente, banda internacional e profesional.
E bueno, sen máis, seguindo un pouquiño o Carrebullón, con un pouco, digamos, mano de piedra, neste caso Fran, que é un dos seus membros, que tamén é unha das persoas que está involucrada no Napalm Fest, pois anunciar novamente que o día 20 de maio estaremos nunha nova edición na Sala Rebullón. Como sempre digo, considero que unha das mellores salas que hai en Galicia actualmente, non solamente polas súas instalacións, que son de primeiro nivel, instalacións tremendamente profesionais e que dese nivel é moi difícil tocar bandas underground en lugares así. E bueno, eso, o día 20 de maio estaremos ali cas bandas Incordian, que veñen de Ciudad Real, unha banda de thrash metal crossover ou thrash metal mezclado con death metal. Teñen un directo moi potente e decir deles que organizan na súa terra tamén un festival para apoiar o underground que facemos nosotros aquí, que se chama Rugido Metal Fest, no que tuvimos a sorte de poder participar fai pouco e dicir que, bueno, que os rapaces involucrarse moito, fano de moi ben, e a verdade que dá gusto pues, ir coñecendo neste mundillo pues, xente que tamén se involucra desta maneira na nosa cultura underground, apoiando bandas e facendo eventos para tirar un pouco pa diante do carro. Despois estarán tamén Nasty Surgeons desde Burgos, que como Incordian tamén teñen o seu propio festival que se chama Burgore Death Fest, festival un pouco máis orientado á música extrema, sobre todo death metal, pero tamén de primeiro nivel, que fan unha sala tamén tremenda que hai ali en Burgos. Normalmente traen sempre algún cabeza de cartel potente e aparte apoiando a moitas bandas de pequeniñas de underground, como pode ser a na que estou Barbarian e outras moitas. Despois teremos a No Chillin' Siesta Boys, que é unha banda moi boa de hardcore de Ourense, que tuve unha placer de vela, creo que unha ou dúas veces. Teñen un directo tamén moi bo, moi potente, sin dúbida, pues a xente vai molar moito. Despois teremos tamén os míticos Perpetual, que son unha das bandas tamén aquí galegas máis coñecidas e máis queridas por moita xente, son de Coruña, estarán presentando o seu último álbum Memento Mori, así que non vos podedes perder esta ocasión de velos encima na Sala Rebullón. E por último, como digamos un pouco como colofón, teremos o estreno, a estrea, o primeiro concerto da nova banda de Fran, de Mano de Piedra, que, como dixen antes, un dos que me axuda a organizar o Napalm Fest aí na Rebullón, que se chama Una Thousand, unha banda de death metal melódico, bueno, con múltiples influencias. Non podo desvelar moito todavía, así que será unha sorpresa para todos. Así que, sen dúbida, esta ocasión pues, vai ser tremenda para ver bandas de underground e sobre todo, o máis importante, apoiar esta iniciativa
iniciativa que faise para as bandas, para os músicos e para que somos aficionados a estes estilos máis alternativos. Tamén dicir que daremoslle, como sempre, un enfoque solidario, así que estaremos colaborando, xa desvelarei con quen, seguramente será algún santuario animal cos que solemos colaborar normalmente, pero bueno, xa os desvelaremos nas nosas redes sociais. Así que, bueno, sen máis, agradecer enormemente, como sempre, a Pati polo espacio que dá e que me dá para difundir estas noticias ou estas pequeniñas novas sobre Underground no seu programa. Agradecer a todos a xente que escoita Galiza Metálica, a Filipe e Marta con esos Metal Radio Show, que sempre está apoiando aí a tope toda a nosa escena galega. Sen máis, convidovos a todos o día 20 de maio na Sala Rebullón, o Napalm Fest. Un saúdo a todos. E tes unha cita ben interesante na Sala Buril o día 8 de abril con Blind the Eye, os portugueses tamén de moi preto de Santa María da Feira e Lapsus Mentis, a partir das 9:30 na Sala Buril de Sarria. Valores perdidos, formas olvidadas, poder corrompidos.
Os galegos van a Portugal por toallas. Os portugueses veñen a Galiza por toallas. A verdade é que o que absorbe mellor a suor dos metaleiros é o Galiza Metal. E outra das entrevistas que tiña moitísimas ganas de facer é ao grupo IT, un grupo que leva dende 1998. Este grupo de Mesía de cerca de Betanzos fai rock en galego, está preparando e cociñando o seu próximo disco. Non te perdas como foi este comenzo desta bandaza e en que están metidos agora mesmo. Hola, moi boas, estou aquí con Lucía e con Miguel, da banda de IT. Que tal, Lucía, e que tal, Miguel? Hola, moi ben, que tal? Bueno, estamos facendo aquí unha chamada a tres ben divertida. A verdad que encontramos aquí unha forma moi divertida de xuntarnos, todos un pouco na distancia, porque Miguel estará polo concello de Mesía, eu estou por Vilagarcía, e Lucía estará por Ourense, se mal non... Creo que non me equivoco, non, nas ubicacións? Non,
Non. Correcto. Correcto, vale. Bueno, pois vamos alá e vamos a facer o primeiro que intento facer cando facemos unha entrevista por primeira vez a un grupo, aínda que sea tan coñecido xa e longevo como EI, pero quero que lle comentedes ás ouvintes de Galiza Metálica quen sodes dentro da banda e que presentedes o resto dos vosos compañeiros. Lucía, mismamente. Hola, pois nada, eu son Lucía, son a vocalista. Despois temos a Miguel, que é o que está aquí ao outro lado da chamada, Miguel Iglesias, que é o guitarrista. Despois temos outro guitarrista, que ven sendo Toxo, un batería, que ven sendo Alberto Rama, e Gonzalo Suárez, que toca o baixo no grupo. Moi ben, pois feitas as presentacións, me gustaría saber de onde sodes, porque como ben estades escoitando, hai de ubicacións moi diferentes, pero realmente se supón que unha banda é de onde ensaya. Así que, Miguel, de onde sodes? Pois é de onde ensaya de Xanceda, do Concello de Mexía. Moi ben. Oye, e xa que estás aí, coméntalle un pouco a xente como foron os comenzos da banda de IT e ata os nosos días, porque a verdade é que xa levades uns cuantos anos. Cantos levades xa? Pois mira, desde o 97, sí, concretamente desde o 97. Bueno, os comezos foron chulísimos, igual que agora, pero bueno, eu teño un recordo moi grato de todo o descubrimento do que era xa solo pois tocar con outra xente, que eso nos meus 14 anos era toda unha experiencia. Como foi eso de xuntarse no 97? Quen eran os componentes? Bueno, ti sigues, pero quen sigue dende entón? Sigo, pero foi o último en entrar. Ai, moi ben. Foi o último en entrar. Por mí, chamaronme, porque que non había quen. O sea, era moi difícil na zona, sobre todo no rural, pois acceder a un instrumento, acceder a información. Pero bueno, éramos pois 4 toliños que nun radio de 20 e pico kilómetros á redonda que de repente pois soupemos uns dos outros e acabámonos chamando. E eu fui o último ao que me chamaron e bueno, e a partir de aí pois fomos xuntando cada vez máis para ensaiar, despois teníamos de nome ao grupo e de aí para diante hasta o día de hoxe. Oye, e quen foron esos primeiros? Pois mira, esos primeiros foron Hilario, chamados Hilario Batería, Hilario Rodeiro, que ahora anda aí por País Vasco, metido no jazz, Manuel Lamas, que era o que tocaba o baixo, e Pablo Boga, que era quen poñía a voz e a guitarra, e outra das guitarras, vamos, pois, de último entrei eu. Carai, e como foi eso de que entraches de último, pero seguiches ti soiño pa diante, ou foronse incorporando... Sí, foron incorporándose o resto dos componentes, polo que me supoño. Sí, en tanto tempo, a verdade é que, bueno, pues, vai cambiando a vida da xente, van cambiando prioridades, van cambiando cousas, entón eso fai que, bueno, que cambie xente. Eu, pues, como sigo igual de tocado da cabeza que cando tiña 14 anos, pois sigo no grupo. Bueno, sigues no grupo e enrolaches a moita máis personas, porque, cuidado, do 97 ao tal de agora, pois... Sí, bueno... Sí, foi indo así, poquinho a pouca cousa, e bueno, conforme se foi enrolando máis xente, tamén puido ser algo totalmente diferente, puido ter atopado isto o seu fin pois moito antes, ou algo así, pero bueno, hasta ahora foi cadrando así a cousa, pero bueno, esperemos que siga. Claro, oye, Lucía, ti cando entraches na banda? Cantos anos fai? Pois 9, case 10, porque contactaronme pois finais de 2013 e eu daquela estaba vivindo en Italia, en Milán, estudando e bueno, chegoume así unha mensaxe e tal, de Miguel, concretamente. Eso, que andaban buscando cantantes, que tal, bueno, se quería probar e tal, eu xa coñecía a banda, e bueno, fixen aí unhas probas e pois finalmente pois quedei eu, pero bueno. E nada, pois foi eso, finais do 2013 e a inicios do 2014 foi cando me dixeron que contaban comigo, vamos, o sea, xa bota conta. Dame medo só pensalo, porque son tantos anos e parece que non foi hai tanto, sabes? Pero bueno, pois sí, a ver, así, o tempo corre. O tempo corre, non para, non espera por ninguén, e xa son 9 anos, e en estos 9 anos, contádeme un pouco, contame ti, Lucía, como foi un pouco a túa traxectoria dentro da banda, que é o que fixestes, que discos sacastes, non sei, contame aí un pouquinho.
Sí, pois mira, a banda xa tiña algún traballo anterior a cando eu entrei. Creo que era Miguel un directo en Curtis, pode ser, e un disco de estudio, ¿no? Pode ser, Miguel. Sí, vale. Sí, creo que sí. E despois, pois bueno, desde que entrei eu e tamén Gonzalo, que Gonzalo entrou un poquinho antes que a min, pero pouco antes, non? Pois aí, digamos que se fixou unha banda, digamos que foi estable ata non hai moito, somente cambiamos a batería, pois que foi no 2019, 20, por aí foi, xusto antes da pandemia. Sí, antes da pandemia. Sí. E bueno, con esa formación, que erábamos os que estamos agora, e en vez de Rama, pois estaba Folgueira na batería, pois nada, fixemos un disco que saiu no 2014, xusto cando entrei eu, pois fixámonos aí a tope a compoñer e a finais dese ano, pois sacamos Forte, que foi o primeiro disco de estudo con esa formación. Creo que foi 2 anos, casi 3 despois, 2017, sacamos o segundo traballo, que se chamou O Mínimo, que o contén todo, e o terceiro, que foi, pois, xusto no 2020. Xusto gravámolo no outono do 2020, con máscaras e todo isto. Bueno, eu non, as cantantes librábamos das máscaras nos estudios, pero os guitarristas, o resto de instrumentistas tiveron que gravar con máscara e tal. E bueno, foi crear o momento que se chamou ese disco. E agora estamos polo cuarto traballo, que vai tomar máis forma de EP que de disco, porque son 5 temas, digamos que de curta duración, pero bueno, aí están. Hai que ir cos tempos, non? Agora, iso de sacar un tema con 14 temas, perdón, un disco con 14 temas, tal, esa cousa xa queda moi desorbitada. Económicamente tamén sería para nós bastante máis complexo asumilo, e tamén a efectos de como está agora o consumo da música, pois, bueno, pensamos que 5 temiñas, e lo sacando así, e despois, pues, cando teñamos máis creacións feitas e máis ganas de volver ao estudio, pois, bueno, xa volveremos a gravar máis cousas, non? Pero, bueno, agora é como que se leva máis, non? Os formatos en curta duración, por así decir. Infinidad
Miguel, en que estilo vos englobaríades ou cambiou un pouco dendo 98 a agora? Contame. Sí, cambiou, foi... Na verdade que, bueno, tampouco nunca nos quixemos encasillar nun estilo moi concreto. Bueno, e iso provocou que, bueno, no grupo sempre houbera xente que aportara estilos diferentes, en moitos casos moi diferentes. Entón, eso, pois, tuvo o resultado de que, bueno, dentro do rock estuvemos navegando así todos estes anos, pois acercándonos a unhas cousas ou a outras, a veces acercándonos máis a algo máis pop, a outras veces algo máis rock, viñamos do heavy, un heavy bastante tirando a Metallica, e bueno, agora me parece que estamos moi no rock and roll, bastante no rock and roll, estamos apretando un poquinho aí o acelerador a cousa, porque neste momento parece ser que nos está molando así, porque, bueno, xurde, non é algo que nos propoñemos, é algo que xurde. Entón, pues, bueno, é unha impresión que teño, que os temas que van vindo ahora novos son rockeiros. Bueno, eso está guai, eu polo menos a mí me mola o rock e creo que a todos os ouvintes de Galiza Metálica lles mola a parte do metal o rock. É unha cousa ben boa e algo que tedes que para mí me parece un puntazo é que todas as vosas letras teñen moito contido e aparte sempre están feitas en galego. Contame un pouco sobre as letras, de que tratan e de que vai a tratar este novo traballo, Lucía. Hola, pois sí, a ver, este novo traballo, pois eso, como te comentaba, ten 5 temas que compuxemos basicamente, si non todos, casi todos, dende a nova incorporación de Alberto, o novo batería, non? Bueno, o novo que xa non é tan novo, porque xa coa coña xa leva 3 anos casi, non? O que pasa que, claro, parece todo como moi recente e parece que leva pouco no grupo porque con el non tocamos demasiado, porque claro, coincidiunos iso, xusto a súa incorporación co tema da pandemia, que anulou os tiñamos, que fomos dando según poidemos, en fin, entón, bueno. A ver, os temas son, son cousas que sabemos. Eu, como sempre o digo, non? Eu escribo sobre o que sei. Sobre o que non sei, xa non sei escribir porque non teño ideas, claro. Entón, pois, sobre todo, situacións que a min me ocorren ou historias que me contan e que converto en canción. De feito, unha delas que se chama Solsticio de Verán e que vai neste novo traballo que se chama Solsticios, non? Pois está inspirada nunha historia dun amigo, un moi bo amigo, meu amigo Tadeu, e, bueno, ele escribe poemas e un día así na súa casa e tal, pois nunca se atrevera, non? Así a dicirme que escribía, entón me colleu un caderno que tiña por ali vello e dixo, mira o que escribe e tal. E un deles inspirou un montón e dixen, este tema. E entón, que fixen? Pois adaptei esa letra, non? Adaptei a como eu contaría a súa historia, non? E de aí saiu Solsticio de Verán, non? Entón, iso son historias que eu vivo ou que viven outras persoas e que comparten comigo, que me fan aprender, que me fan reflexionar e coas que pois intento ser eu tamén pois, un pouco mellor persoa, non sei, non? Ou empatizar en situacións que eu a mellor non vivín, pero sí que me explicaron, non sei. Perdeme para aprender como persoa, eu creo, non? Que guai. E vai diso, basicamente. As letras de Isbandis, do cotián. Non adoitan falar de cuestións imaginarias ou fantásticas, non. A miña cabeza é como moi, digamos, literal, non sei. Bueno, eso está ben, eu polo menos considero que a realidade sempre supera a ficción e que está moi ben sempre poder centrarnos no real para poder así incluso exortizar, non? Os medos, as inquedanzas e tal vez axudar a outras persoas que poidan tamén sentirse de alguna forma reconocidas, non? Nesas letras, sempre importante. Oye, e algo que lle quero aí a preguntar a Miguel. Oye, Miguel, dime datas, dime cousiñas que ides a facer xa. Pois mira, cousiñas que imos a facer, pois mira, de entrada imos intentar pois facer algunha actuación e amosar un poquinho todo isto que falaba Lucía, estas letras, estas cancións novas. Isto vai ser, en principio, comezaremos en abril, o 21, e estaremos no Paz Só, en Guitiriz, pois eso, presentando un pouco este traballo. Despois, o 22, inmediatamente o día seguinte, estaremos en Mos, na Rebullón. E, bueno, despois de aí saltamos, creo que para xullo ou algo así, en Vigo. Ahora non lembro a data, pero, bueno, despois desa estamos en Arzúa tamén. E, bueno, estamos intentando pechar datas para poder presentar isto. E iremos anunciando a medida que poidamos. Por lo
agora son estas 4, Guitiriz, Mos, Vigo e Arzúa. E esperemos que saia algunha máis. Bueno, de todas recoméndolles a ouvintes de Galiza Metálica que sigan as redes sociales tanto de Facebook como de Instagram para estar un pouquiño al loro e o tanto das datas e así que saiban se van a tocar por cerca, non? Que sempre é interesante. De todas, vai haber unha presentación propiamente en redes deste novo traballo? E cando será? Pois, en canto citamos a fecha exacta na que vamos ter as cousas, iremos xa anunciando que, polo menos anunciarlo, que temos un soporte para poder, para que a xente pode levar para a casa. Moi bien, pois estaremos tamén moi atentas, xa que non soltades prenda, estaremos atentos. Mira, estou justamente agora mirando en Facebook as dúas datas que quedaban por confirmar, 28 de xullo, Curiosidade Solita en Vigo, e 17 de agosto, Arzúa na Praza de Galiza, efectivamente. Moi ben, pois nada, estamos aí al lorito, ahora quedamos ca de abril, verdade? Que é a máis cercana, e nada, despois na Rebullón, que sempre nos fai ilusión ir a visitar a Rebullón, así que bueno, estaremos aí ben atentos e atentas a todo que vayan xurdindo e con moitísimas ganas de escoitar o novo de IT, unha banda super lonxeva que a verdade fostes vos transformando e sempre creo que aportades dentro do panorama galego, rockero e metalero un punto fresco, diferente e sobre todo pois con moito contido que como ti ben decías, Lucía, pode ser ou non máis ou menos racional, pero eu creo que son ben interesantes de escoitar os vosos temas. Bueno, moitísimas grazas, xa chegamos ao final, xa vistes que isto é moi rápido. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas por estar aí e estaremos ben pendientes de cando saquede o próximo, o mellor vos facemos aí outra entrevista para saber tema por tema como vai a cousa. Que vos parece? Perfectísimo. Moi ben. Bueno, unha aperta grande, ata loguiño. Chao, chao. Unha aperta, moitas gracias. Nada, chao, chao. E na fábrica de chocolate en Vigo, o 7 de abril, Cristina Pena, Los Minnow, ás 9:30, con 6 euros en anticipada e 8 en billeteira, presentando o seu novo traballo. Dear Ghost, Cristina Pena, Los Minnow. Cause the answer's summer for the sun.
E non te olvides, hai unha data ben interesante na Sala Rebullón. Falamos do martes 11 de abril. Visions of Atlantis e Autumn Bride por 23 euros en taquilla e anticipada por 18 pavos. Na Sala Rebullón, martes 11 de abril. E se che apetece estar nestas datas de Semana Santa pola zona de o noso veciño Portugal, acórdate que tes o Milagre Metaleiro en Pindelo dos Milagres en Portugal, Viseo, San Pedro do Sul. Entre o 7 e o 8 de abril teredes a grupazos como Destroyer of All ou Seven Storm. Non volo perdades, Milagre Metaleiro.
viver na dor e nas memórias. Eu vou dizer adeus, viver na dor e nas memórias. Eu sou saudade que vai de ti, tu és saudade que vive em mim. Eu sou saudade que vai de ti, tu és saudade que vive em mim, que vive em vou dizer adeus, viver na dor e nas memórias. Eu vou dizer adeus, viver na dor e nas memórias. E na nosa sección de Mulleres Galegas Cañeras teremos a Iria Iglesias, teclista con amplísima formación e unha gran tradición familiar que ven da súa avoa, nai e irmán, que son todas pianistas. E ela é coñecida en varias bandas como The Funkels, Loita Amada, Eka, Que Vida e proxectos tamén dentro da música infantil. Non vos perdades esta entrevista tan interesante do que o seu desarrollo como teclista. Hola, moi boas. Estou aquí con Iria Iglesias. Que tal, Iria? Hola, moi boas. Moitas gracias por invitarme. A ti por participar en esta sección de Mulleres Galegas Cañeras dentro do que é o noso programa do Galiza Metálica. Bueno, vou a comezar como comezo con todas as miñas entrevistadas nesta sección. Vouche a preguntar a pregunta que lle fago a todas. Como comezou en ti o amor pola música? Pois diría que dende pequena, porque, por exemplo, a miña avoa xa era profe de música e pianista tamén, a miña nai tamén tocaba o piano e ao final, pois, veo un pouco así de familia e nada, acabámonos apuntando ao conservatorio, eu e máis miña irmán, tamén tocando o piano e aquí seguimos. Carai. Entonces, diría que eso así de pequena. Carai, o sea, que vives dunha familia de pianistas. Sí, a estirpe aí. A estirpe das iglesias pianistas, pero bueno, a ver como é isto. A túa avoa, a túa nai, ti e túa irmá? Sí. Caramba, que pasada, non? O sea, que non había moita máis opcións. A ti che regalaron xa dende pequeniña un tecladiño, non? Un piano, para que empezaras a practicar. Básicamente, cando empezamos no conservatorio, bueno, o piano, que ao final tamén é certo que é o máis cómodo, por decirlo de algún xeito, e bueno, aí estamos. Ao final nunca tampouco saímos moito do piano ninguna das dúas, foi curioso. Quedamos aquí, bueno, e aquí seguimos. Sí que é verdade que é un instrumento tal vez máis cómodo porque non necesita tan malas posturas para os dedos nin tanto sufrimento como outros instrumentos. Eu sei no ben porque miña filla maior tamén é pianista, agora mesmo está co violín e cambia bastante as posturas de violín a ter que tocar cos dedos. Sí, sobre todo para un rapaz ou rapaza pequenos, pues, é moito máis sinxelo empezar, creo eu, cun piano, que decir, vale, empezamos aí cun violín, coas posturas e todo, é máis complicado. Bueno, me supoño que na túa casa o que o que máis se escoitaba, eu penso que tal vez música clásica, pero mellor estou errada. Sí, é unha mestura entre música clásica e despois tamén aos meus pais se les bola bastante pois todo o tema de rock e así, tamén éramos bastante cañeiros nese sentido, así que guai.
O seja, que tuveches aí unha mistura interesante e seguramente con referentes xa dende moi noviña de teclistas ou de pianistas famosos, non? Sí, e bueno, e é o que te comentaba, un pouco unha mistura tamén entre, pois, o que comentabas ti, obras clásicas, pero despois tamén, pois, King Crimson, e eso ao final así estamos agora. Claro, porque cando dixeches ti, a ver, aparte de meterme no conservatorio e sacar para adiante a carreira, porque ti tuveches moi claro que querías seguir unha carreira musical e que querías tirar para adiante ca túa carreira como pianista, me supoño. Bueno, máis ou menos. Sempre foi aí unha cousa que ao final, como comezas dende tan pequeno, está aí sigue estando, pero nunca sabes onde vai chegar. E foi máis ou menos cando estaba rematando concerts que empecé a ter contacto pois co jazz, coas músicas así máis modernas e outra forma de entender a música, pois xa non tanto de seguir unha partitura, sino pois de ver uns acordes e improvisar, ou de escoitar unha melodía e dicir, vale, isto que me suxire. Entonces foi un pouco a partir de aí cando empecé a decir, espera, que hai outro mundo que non é só a música clásica a nivel de poder facer cousas eu co piano. E nada, despois cando vim para a universidade, para Santiago, metime en estudio e aí xa foi o meu momento de empezar a tocar con máis xente e noutros estilos totalmente distintos. O seja, que te metiches tan pronto como viñaches para Santiago a ser música de estudio, polo que entendo. No, en estudio, en escola estudio. En escola estudio, perdón. Non se estaba entendendo, sinto. Vale, eu dixen, meteríase como música de estudio. Non, en escola estudio. Ok, meticheste en escola estudio e aí foi onde conociches a membros de outras bandas, polo que entendo. Sí, e a máis xente coa que formar grupos e fun facendo os meus primeiros grupos oficiais, como que andí. Contanos un pouquiño, a ver, cales foron as túas traxectorias de bandas e dende que idade, porque tiñas que ser noviña, claro, no mellor 18, 19, 20 anos. Sí, con 18 anos, sí, por aí. Primeiro empecé polo jazz e tiven aquí un par de agrupacións así de jazz e en verán tocábamos por aí e foi como o meu primeiro contacto con decir, que desta mellor tamén se podría traballar en algún momento. E despois tamén entrei con The Funkels, que é un grupo que facíamos versións así rollo funky dos Beatles. Encántame, por certo, son gran fan vosa. Moitas grazas. Pois, e con eles, pois nada, viaxamos un montón, tocamos un montón e foi a experiencia completa de decir, esto sí que me gusta, sí que é o meu. A verdade é que sí, non sei se as ouvintes coñecen ou non The Funkels. Eu, son seguidora de Laura, seguidora de Carolina, seguidora de Lucía, de Ana Lucía, todas. Me encantades todas. Non sei como se chama a trompetista. Bueno, a saxofonista. A saxofonista, non trompetista, perdón, Mercé, efectivamente, a que me faltaba aí o nome, pero prontamente a conseguiremos para aquí, para a sección, porque a verdade é que me parece un grupazo increíble e a todas xa as metín aquí Mulleres Galegas Cañeras na sección para coñecer un pouquiño máis sobre a súa vida. E sin dúbida, tuvestes unha xira por Rusia, por Inglaterra, o sea, estuvestes en varios sitios, Sí, para min foi sorprendente porque chegamos iso a Alemania, a Finlandia, a Moscú e foi como, pero si empezamos aquí en Santiago e a verdade é que estivo moi ben. Jojo was a man who thought he was a loner, but he knew it couldn't last. Jojo left his home in Tucson, Arizona, for some California grass. Oh, get back, oh, get back, oh, get back to where you once belonged. Get back, oh, get back, oh, get back to where you once belonged. Martin thought she was a woman, but she was another man. All the girls around her said she's got it coming, but she can't cheat while she can. Oh, get back, oh, get back, oh, get back to where you once belonged. Get back, oh, get back, oh, get back to where you once belonged.
back, Jojo. Your mother's waiting for you. Oye, e despois de The Funkels, en que andas agora mesmo metida? Moitas cousas. Pois conta, porque para min sí, o bonito tamén desta música é non pecharme só un grupo ou só un estilo. Entón agora mesmo ando con varios proxectos. Creo que a última vez que os contei eran 8 ou 9. Pero non sei. Pois conta, va. Pois estou con Loita Amada, por exemplo, que é o proxecto novo de Jasper e Néveda. Despois tamén estou nun proxecto que sairá pronto, espero, que de música infantil. Tamén teño un grupo de metal así progresivo, no que, bueno, facemos nosos propios temas e tal, pero todavía estamos cocendo, a ver se podemos sacar disco en algún momento. E que máis teño por aí? Pois estou con Madalena Gamallo tamén, con outra cantante que se chama Marlene, e teño por aí cousiñas tamén nun grupo que se chama Que Vida, que facemos versións, e cos Funkels cando surxe algunha cousiña, pois aí seguimos tamén. Sí, a verdade é que teño moitas ganas de voltar a vervos en directo a The Funkels. A última vez que vos vin foi en Pontevedra, quedeime totalmente fascinada, porque a verdade é que é un gustazo podervos escoitar tanta calidade en directo, pero sin dúbida cousas ben interesantes, e un grupo de metal. Eso interésame. Sí. Podesme decir o nome, polo menos, aínda que estedes aí cocendo temas? Chámase Eka. Eka, que interesante. E que é eso de Eka? Pois eu cheguei ao grupo cando xa estaba no posto, así que probablemente expliquen eles mellor, pero se tal, falamos con eles nalgún momento. Pois sí, hai que concertar aí unha entrevista con Eka e saber, tan pronto como vayades a sacar algo, podernos facer eco do que estedes agora mesmo cocendo e cociñando. Me parece super interesante. Xa sabes que aquí na Galiza Metálica damoslle moita visibilidade aos proxectos metálicos. Bueno, e xa para rematar, gustaríame saber que tipo de... Porque me supoño que con todo este tipo de bandas tan heterogéneas, dende a música clásica, o jazz, me falaches tamén de música infantil, de metal, de... Do que surge. Do que surda. Ti que escoitas normalmente? O que normalmente podes decir? Pois mira, que eu son máis rockera, ou son máis popera, ou me gusta máis o folk. Como te definirías? Pois depende do día moitísimo, porque hai días que podo estar moi a tope con metal, sobre todo agora estou moi metida no rollo máis progresivo e tal, porque me mola moito, pero outros días pois pode ser jazz, como pode ser hasta rap ou música electrónica, que tamén me mola, o que vaya tocando según o estado de ánimo. En ese sentido, como sinto que son bastante ecléctica ou así. Pois sí, xa vexo. A ver, eu sinceramente considero que é o que se ten que ser, ou sexa, a música, como ti ben dixeches, é un estado de ánimo e te acompaña, non debería de ter fronteiras. Mais, bueno, oye, igual de respetabilísimo calquera persoa que diga, non, é que eu son tal, e despois aparte, pois escoito outro tipo de música. E que lle dirías ti, Iria, a todas esas mulleres que nos estén escoitando? Como ben sabes, e que che comentei antes, esta sección está para crear referentes para outras mulleres e outros homes tamén, que puedan estar escoitando e que noten na túa propia experiencia personal, que se sintan recoñecidos de alguna forma. Como lles dirías e como as impulsarías a que botaran adiante e empezaran a tocar con xente? Pois, voña que diría que
sí que sona un pouco tonto, pero mellor o tema é poñerse a facelo unha vez, e cando o faz unha vez, pois non era tan complicado e era máis divertido e interesante do que esperaba, e tamén dá menos medo unha vez que fixeches unha vez, non? Entonces, diré que polo menos se poñan a meta de intentalo unha vez e despois xa vai ir todo moito máis fácil. Moi ben, pois quedámonos con eso. Moitísimas grazas, Iria, de verdade, polo teu tempo, pola túa simpatía. Nada, vémonos para cando saquedes algo con Eka, vale? Vale, bueno, moitísimas grazas a vos. Eña, ata loguiño, chao, chao. Chao, saúdo. Escúchalo,
É dicirvos que Zona Cero acaban de sacar o seu primeiro single do novo disco, do que están a preparar unha crowdfunding. Visitade as redes sociais de Zona Cero e escoitade Parásitos. E un pouquiño máis adiante no tempo, teremos o 15 de abril a No One Alive máis Cráneo a partir das 9:30 na Sala Filomatic de A Coruña, con entradas anticipadas a 10 euros e en taquilla 12. No One Alive máis Cráneo. Open the door, you can't manufacture.
E recordarvos que Chosen One acaban de sacar outro single do que vai a ser o seu novo traballo. Estamos a falar de Too Late, de Gusto. Son Patti Castro.
Moitas grazas por estar aí, por escoitar todo este programa. Espero que che gustase. Espero que o disfrutaras tanto como a min. Recorda, o próximo luns estaremos de volta con máis entrevistas, máis seccións interesantes como a do meu compañeiro Enrouco Son Jacobo Mouriño. E tamén recorda, vai aos concertos, merca música e fai o posible para que Galiza siga sendo metálica.